A Asociación Amigos da Cociña Galega levou a cabo este fin de semana unha misión institucional e gastronómica en Toquio para dar a coñecer a riqueza da cociña tradicional galega, con especial foco no produto ourensán, a súa identidade cultural e o seu vínculo co Camiño de Santiago a través da Vía da Prata ou Camiño Mozárabe, o itinerario xacobeo con máis quilómetros en Galicia. Os chefs ourensáns Javier Outomuro e Paco Gómez e o pontevedrés Orlando Pérez Silva representaron en Toquio a autenticidade, a tradición e o talento de cociña galega. Ofreceron sesións dirixidas a profesionais do sector gastronómico e turístico xaponés, con menús que incluían receitas emblemáticas como pulpo á feira ou o cocido e produtos con denominación de orixe como queixos, viños e pan artesanal. Esta acción contou co respaldo da Deputación de Ourense e a Confederación Empresarial a través do programa Exportou. A misión forma parte do proxecto Cociñeiros polo Mundo, co que a asociación ten levado a cociña galega a lugares como Estados Unidos ou Canadá, reafirmando o seu compromiso coa internacionalización do produto galego desde Ourense como epicentro, coa súa gastronomía, o seu tecido empresarial e a súa herdanza cultural como motor.